encanta, mira, visitar obras financiadas por los plan concellos que deciden os gobernos, os alcaldes e os seus gobernos a que se adican os recursos, y encántame ir a ver calqueira obra, pero hai obras que me gustan particularmente. Primeiro, as que teñen que ver con facilitar o mantemento de ese patrimonio arquitectónico tan potente que temos nesta provincia, e moi particularmente polo uso que se lle vai a dar a este pazo, non? Que é todo o que ten que ver coa política social, tamén con dar e posibilitar a actividade das persoas maiores, as persoas mozas, e ademais tamén con salas que van a permitir realizar diferentes actividades. Hoxe é un día importante gracias a este plan concellos e gracias a este plan da Diputación que nos permite a financiación desta recuperación e desta obra que estamos hoxe a visitar e poñer a disposición dos veciños este espacio despois duns anos que estuvo aí en un impasse da recuperación do propio espacio. Hasta agora pues, pasaron un tempo. Eu creo que foi un acerto, eu direi no sempre, que a Diputación optara por ter un plan donde respete as institucións, neste caso os concellos, por igual, e que sepamos os concellos o que temos cada ano, o que temos para facer as inversións, e que os concellos seamos os que decidamos onde esas inversións se van a facer. Cuidar das persoas, facer que haxa equipamentos que permita atender as persoas, a mí me parece que forma parte das grandes prioridades dos gobernos locais. Thank you.